Un lume forestal arrasaba Valdeorras. 9 persoas quedaron illadas na aldea de Santa María, en Perín. Levaban horas tratando de frear as lapas que acabaron chegando ás casas, obrigándose a refuxiarse no lugar que lles pareceu máis seguro, unha cova. Estiveron varias horas ali metidos, ata que foron rescatados por veciños e membros de Protección Civil que lograron subir no seu auxilio. Aínda que rematou ben, esta historia non é alegre e seguramente transporte a calquera que estivese entón na comarca a unhas xornadas dramáticas nas que pelexamos e resistimos, cada unha como puido, pero deixando moita perda, toda ela material, afortunadamente, na paisaxe e fauna, máis perda ao fin e ao cabo. De feito, durante meses, este epílogo, libro, tivo como título provisional Dende a Resistencia, pero a escrita prolongouse máis do previsto e cando asoma a primeira primavera tras o lume, a sensación é outra. Son moitas as solucións pendentes, pero como protagonista deste peche, o corpo pídeme escoller a alegría que volve. Porque neste libro hai moita ledicia, a que iluminaba os ollos da xente ao narrar lembranzas das covas coa mesma emoción coa que foran vividas, aínda que en realidade fose algo que te contaran. Pero que máis ten se a historia segue viva? Tamén había alegría cando felicitábamos os donos pola súa cova, sentíamos a súa fachenda contida como se estirasen de orgullo. E foi alegre, moito, compartir este longo proceso con cariño. Pusemos esforzo, tesón e capacidade de aprendizaxe, tamén moito humor. Agardamos que o noso traballo contribúa a conservar este patrimonio e que teñan novas vidas, as que a xente queira darlle. Porque ao final deciden as persoas, aínda que un bo relato con datos e corazón sempre axuda. Por certo, ningunha de nós ten cova, o cal resulta ata raro a estas alturas. Pero non importa, porque o único mellor que ter unha cova en Valdeorras é que a teñan os teus amigos. E con este libro fixemos un feixe. Moitas gracias.